ao inicio do pleno. Benvidas e benvidos todos ao pleno ordinario número 4 do 30 de abril de 2026. Vamos a comezar pola parte dispositiva da orde do día. O primeiro punto é a aprobación da acta anterior número 3 do pleno ordinario do 26 de marzo de 2026. Algún apunte sobre a acta? Señor Lago Álvarez? Ben, pasamos a votar a acta, entón. Votos a favor da acta? Pois queda aprobada por unanimidade. Abstencións? Pois queda aprobada por maioría absoluta do pleno da corporación. Segundo punto, mocións de urxencia. Hai mocións de urxencia? Si, non temos mocións de urxencia. Ben. Queredes máis copias? Explica a urxencia. Bueno, a moción presentouse en tempo e forma para a súa inclusión neste pleno ordinario, o día 19 de abril, pois coa intención de debater no pleno un asunto que nos afecta pois, ao Concello como institución, aos traballadores desta casa, e preocupa e inquieta aos veciños de Muros e, por suposto, nos preocupa a nós como membros desta corporación. En realidade, señora Lago, debería ser vostede a que explicara por que non inclúe a moción na orde do día. Porque a exclusión de algún dos asuntos propostos na orde do día pois, debe estar motivada. Dende que vostede rixe este Concello, pois estáse a limitar dunha forma dramática a participación dunha parte moi importante da corporación no debate público dos asuntos de interés para o Concello, goberna vostede a golpe de decreto, impide o debate de asuntos e propostas, limita ata a participación de concelleiros que forman parte do seu goberno, porque aos que ao parecer tamén lles está ocultando información de moita trascendencia. Sobre a urxencia, por favor. Estou falando de urxencia. Mostra vostede unha actitude autoritaria e antidemocrática que pode chegar a vulnerar os nosos dereitos como concelleiros. A parte do exposto, que xa sería motivo bastante para considerar urxente o debate desta moción, hai outras motivacións, todas elas trascendentes e que non deberían minusvalorar. Unha é a preocupación e a inquedanza dos veciños de Muros ao ver que se condena ao Concello por vulneración do dereito fundamental á integridade física e moral dunha traballadora, unha condena que exixe a cesación da conduta vulneradora e unha reparación dos danos, abonando unha indemnización á traballadora por danos morais, ao considerar que se cometeu unha infracción moi grave. Non se tranquiliza a xente cun vídeo de 5 minutos, din que resumo dunha sentencia complexa de 7 páxinas, pero dos que dedican 3 a criticar os demais e 2 a explicar non o que di a sentenza, senón o que non di. Sobre a urxencia, por favor. Nunha interpretación, ademais, se me deixa continuar, estou explicando a urxencia. Non, estáse metendo no a gravidade dos sobre feitos urxencia, declarados probados na sentencia, a súa reiteración no tempo, que ao parecer continúa a día de hoxe, e a nula actividade da alcaldía para poñerlle remedio a esta situación é outra das razóns que exixe que se debata esta moción por urxencia. Nós non vimos aquí a machacar a ninguén. Non é ese o noso estilo. O que vimos aquí é a solicitar que se acate e se cumpra unha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Que se trate ao personal coa dignidade que merece, que se modifiquen as actitudes que non conducen máis que a crear un clima de crispación que nos afecta a todos. E, bueno, se o temos que facer presentando unha moción, pois facémolo. Se vostede decide non trasladar ao pleno, pois presentámola por urxencia. Se deciden que non é urxente e non procede debatela, pois xa temos solicitado un pleno extraordinario para facelo. Se decide convocar ese pleno nos términos nos que se solicitou, pois tamén
debatiremos ali, e se decide non convocalo, cousa que, por certo, está obrigada por lei, reclamaremos a Secretaría que faga, e se aínda así non o fan, pois acudiremos ás instancias que correspondan. Por suposto, non imos permitir que se conculque o noso dereito a tratar dos asuntos públicos de interés municipal. E outra das razóns da urxencia é que o prazo para a impugnación da sentencia é de 10 días hábiles. Non sabemos exactamente cal foi o día da súa notificación, pero se non rematou, pois está a piques de rematar. E unha das nosas peticións é que se acate a sentencia. Nós, señores concelleiros da BNG e señores concelleiros do Grupo Socialista, pensamos que non deberían ter medo a debater esta cuestión. Sempre é mellor debater unha cuestión sin resolvela que resolver unha cuestión sin debatila. O debate é para todos un exercicio de intelixencia, enriquécenos, escoitamos diferentes puntos de vista e, aínda que non cheguemos a un acordo, pois permite cuestionar os nosos supostos, contrastar información e fomentar a participación. Desde o noso punto de vista, resolver unha cuestión sin debatela, que é o que están facendo vostedes, pode dar lugar a decisións equivocadas, impostas, que non conta coa aceptación nin comprensión dos que se ven afectados por elas e que, como neste caso, derivou en erros graves e o que parece vai ser unha repetición dos mesmos erros. De momento nada máis, gracias. Ben. Señora Monteagudo, foi vostede a primeira que nestes mesmos salón de plenos deixou sen debatir mocións por considerarse rogos. No noso momento, cando ocupaba o sitio que vostede ocupa agora, tiven que modificar mocións para que así se puidesen considerar como moción e non como rogo. Sonlle cousas que pasan, bueno, hai que aprender a xogar coas normas que se marcan. Nós tivemos que facelo, vostedes tamén. Saben perfectamente, dende que o señor Lago Álvarez se lle ocurreu presentar 50 mocións para un mesmo pleno, que todo aquelo que fose instar se consideraba un rogo. Por ese motivo, non se inclúen como mocións e consideranse como rogos, xa que instar a alcaldía, a fin de contas, é algo que se pode facer tamén na parte de rogos. Dito isto, direille que o pleno xa está convocado. A convocatoria xa se enviou ás 12 da mañá de hoxe. Se non miraron o correo, enviouse esta mesma mañá. Está convocado para o próximo mércores. Polo tanto, a moción vaise debatir. Dito isto, non resulta urxente debatilo hoxe se temos o pleno convocado para a próxima semana. Eu non teño problema ningún en debatilo. Entón agora, xa que está o pleno convocado, dígolle que se queren debatilo hoxe, nós aceptamos a urxencia. Despois xa debatiremos na moción o que haba que dicir ou o que non haba que dicir, pero renuncien ao pleno do mércores. Se non van a renunciar ao pleno do mércores, non é urxente hoxe. Partido Socialista? Nós tamén dicimos o mismo, que non temos ningún inconveniente, todo o contrario, en debatir esta moción ou calquera outra moción, non temos ningún inconveniente, non tuvemos nunca, pero o que si é incongruente é debatir hoxe e dentro de 3 días volver a debatir o mismo. O lo debatimos ahora ou lo debatimos dentro de 3 días, porque é exactamente o mismo que está presentado no outro pleno. Entonces, eu estou de acordo coa proposta da alcaldesa neste caso, o sea, que queremos debatilo hoxe? Bien, pero entón hai que retirar o outro pleno, porque non vamos a debatir o mismo 2 veces. O sea, hoy y volvemos a repetirlo el miércoles. Si o debatimos hoxe, queda debatido. Que hoxe non o debatimos, que hoxe que non retirades o pleno que está convocado. Bueno, pois entón debatir, non é ausente, claro, debatímoslo o miércoles, como queráis. Rematou? Sí. Señor Lago Álvarez. Sí. Vamos a ver, de forma moi clara, moi tal. A min isto non me colle de sorpresa en absoluto, porque presentadas dúcias de mocións, usted leva ao pleno o que quer.
e baixo o insano argumento de que instar que é un rogo e que o resto non é unha moción, pois así estamos con todo. E a mí isto non me colle nada de sorpresa. O problema de fondo é que se está vulnerando o dereito de participación política. Se está argumentando aquí ahora mismo que si se convocou xa o pleno para o próximo día, etc. Supoño que ustedes saben que esta tarde se presentou un recurso de reposición contra o decreto de convocatoria do pleno. Porque unha cousa é convocar o pleno porque sí, da maneira en que se convocou, moi por encima da solicitud que se fixo. Querer tratar en un solo punto o que tanto o Grupo Popular como eu pedimos na convocatoria do pleno, que se trataran os 6 puntos por separados, non precisamente a moción en sí, tratar os 6 puntos por separado. A exclusión da moción non é unha simple decisión organizativa, unha limitación ilexítima do exercicio das funcións representativas. O dereito dos concelleiros ven moi contemplado no artigo 23 da Constitución Española. Claro, igual falar aquí da Constitución Española é igual falar do demo, de algo que non se acepta. Me di, por alguna parte, escoito de que non se pode instar, non se pode acontecer, e se pode desobedecer ao Tribunal Supremo, que fija perfectamente en sentencia, que anda por aquí, que o pleno dun ayuntamiento pode aprobar declaracións de reprobación dos seus concejales. E se entra usted a mirar a sentencia ou alguén llo explica, verá que, utilizando a palabra instar ou non instar, o pleno ten a competencia para poder, se é o caso, reprobar os seus concejales por feitos que explica a sentencia, etc. E usted, como alcaldesa, non pode actuar como un filtro político do debate democrático. Queda moi bonito. Usted, desde o primeiro día, igual fixo ben, asumeu que o ayuntamiento é usted, é que os asuntos que van a pleno os decide usted, e ten dereito a decidilos, pero ten tamén toda a obrigación posta en respetar os dereitos do resto dos concelleiros. De tanto de lei como de regulamento, cando fala das competencias do pleno, nos di con toda claridade: primeira competencia, elexir alcalde ou alcaldesa; segunda competencia, por encima de outras, pero todas importantes, o control e fiscalización dos órganos de goberno municipales. E control e fiscalización é o que nós estamos facendo. E usted non se deixa. E di, non se pode instar Tribunal Supremo, en casación, por un tema que hubo en un concello. Se pode reprobar, se usted nega a posibilidad de que o pleno poda reprobar os concejales, pois tumba. Aí quedou a cousa. E hai que dicirlo claramente. Resulta que nós non podemos pedir, instar a que tal, pero si ustedes puderon, o seu partido político pudo, en un gran comunicado no seu momento, pedir a miña dimisión por non ser digno de non sei cantas cousas. E teñolle que recordar, e hai que recordarlo ao pleno da corporación: eu, por este asunto, que foi motivo de sentencia, sigo investigado e imputado. O que se di ahora mismo, por haber publicado algo que precisamente eu non escribí. Todo a deriva da sentencia do Tribunal que conocemos, que conoce todo o Concello, do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. En consecuencia, ustedes puderon pedir como partido, ou pudo usted unha cousa rara que me chamou bastante a atención, que concretamente 23 de abril, vídeo do BNG a Muros, poñerse a explicar en nombre do BNG, do seu partido,
O está facendo ahora mismo aquí, explicándose en nome do seu partido? Ou se está explicando como alcaldesa presidenta do Concello de Muros e presidenta do Pleno da Corporación? Porque eu xa me perdo completamente. Non incluir a moción non é unha decisión de orden, un acto de censura política incompatible co funcionamento democrático do Pleno. E usted pode argumentar como lle dé a gana. Ahora mesmo me gustaría que me dixera, se me vai contestar, se recibiron ou ten conocimento do recurso de reposición pedindo acerca do pleno que usted convocou, se teñen xa conocimento del. Eu non teño coñecemento dese Non ten recurso. conocimento. Bien, vale. Sin entrar a outros parabéns, o Pleno é o órgano de control do goberno municipal. A alcaldesa non pode bloquear o control sobre si mesma. Existe un claro conflito de interés institucional. Se arroga a alcaldesa unha facultade que non lle corresponde. Decide que pode ou non ser fiscalizada. E apelo a sentencia do Tribunal Supremo que di con toda claridade que sí se pode reprobar os concejales. E di, entre moitas cousas, que a función fiscalizadora dos plenos das corporacións que non se toque. E usted reiteradamente o que usted quer constantemente, e o fixo comigo. Asustoulle que presentara 30 mocións, usted nombrou 50, pero non foron 50, que presentara 32 mocións en un mes. Pois non debe asustar, eu teño capacidade para iso e para moitísimo máis. Ainda estou en condicións de moitísimo máis. Vou rematando. Todo isto nos vai levar a un periplo judicial. Supoño que usted debe conocer, de alguma maneira, o que é a prexudicialidade. Cando un acude a un tribunal, por exemplo, o contencioso, e antes de que o contencioso se lle pide, mira, isto pode ser un tema penal, pásallo ao xulgado do penal. Creo que vamos caer en unha dinámica que non vai axudar moito. Xa, remato, a decisión da alcaldesa non é cuestión de orden do día, é unha decisión de fondo. Impedir que o Pleno exerza a súa función de control, silenciar o debate lexítimo e evitar responsabilidades políticas ante unha sentencia que declara a vulneración de dereitos fundamentales. E iso non é gobernar, iso é bloquear a democracia municipal. E non procede, alcaldesa. Aquí, independientemente de que sí o argumento, eu xa vin, políticamente xa vin a maniobra. Eu convoco o pleno, e entonces aquí a pasar por diante de todo, e xa veremos no pleno, pero non como usted queira, non con un solo punto, tal como se pide, que non se pode modificar, non pode usted, os puntos de orden do día, non os pode usted modificar. Pode facer moitísimas cousas, pero non cando se lle pide un pleno extraordinario modificar os puntos de orden do día. Nada máis de momento. Señora Monteagudo. Moi ben, pois eu sí que vexo o correo, señora Lago. O que non o ve é usted, porque efectivamente, hoxe, esta tarde, presentouse un recurso de reposición contra esa convocatoria, contra ese decreto. O rexistro pecha ás 3 da tarde. Vale, como? O rexistro pecha ás 3 da tarde. Imagino que non o mandarían ao meu correo. Está aberto as 24 horas do día, os 365 imagino días do ano. que non o mandarían ao meu correo, que mandarían ao rexistro. Tamén eu pola mañá que estou traballando e este me manda as cousas ao meu correo personal. Hecho que hai, señora Lago. O correo de contacto. Como estaba dicindo o señor Lago Álvarez, a convocatoria non cumple os requisitos legais e, polo tanto, foi obxecto de impugnación a través dun recurso de reposición. Seguimos hablando da urxencia. A nós parécenos urxente falar desto. Eso non quita, por suposto, que celebremos un pleno específico para falar do asunto. Se vostede nos está poñendo como condición que na urgencia que renunciemos a noso dereito a solicitar un pleno, vamos, o sea, lo suyo ya es de nota, vamos, de nota.
non vamos a renunciar ao noso dereito a que se convoque un pleno específico e extraordinario para tratar desto, de ninguna maneira. Rematou? De momento, sí, gracias. Ben, pois, se vai a tratar o mércores, non é urxente tratalo hoxe. Partido Socialista? Nós estamos de acordo, non nos parece, isto non nos parece que sea unha cousa de reírse, señora Inés, a mí parece unha cousa bastante seria. Unha cousa seria, unha cousa... Señora Monteagudo, respete os turnos. Estoy en mi turno de palabra. Parece unha cousa moi seria e que efectivamente é unha cousa tan importante que merece un pleno extraordinario exclusivamente para eso. Eu creo que sí, que o merece. Ahora, o que eu non creo, e os meus compañeros creo que tampouco, é que se debata dúas veces a mesma cousa. E con respecto ao recurso de reposición, deberían saber que o recurso de reposición non suspende el acto impugnado. Solicita a suspensión. Pero non lo suspende. Por lei non lo suspende. Tenían que haber presentado outro tipo de recurso, vale? Para suspender el pleno, ou para suspender la convocatoria. Pero presentaron un recurso de reposición que non suspende, vale? Entonces... El pleno sigue convocado exactamente igual. A menos eso dirá... Señora Monteagudo, chamo a orde. No se ponga nerviosa y no se ría de cosas tan serias como esta, porque no es para reírse. A mí no me hace gracia ninguna. Este tema ni esta situación tampoco. ¿Vale? Entonces, volvemos con lo mismo. No vamos a entrar en el fondo del asunto porque no es el momento. Y si es este el momento, no será en el próximo pleno. Creemos que es importante como para celebrar un pleno exclusivamente para este tema. Con lo cual, eu e o noso grupo particularmente creemos que debemos debatir eso polo miúdo e en un pleno para eso. Co cal, isto non é urxente porque hai que debatilo no próximo pleno que está convocado. Que sigue convocado. Rematou? Sí. Señor Lago Álvarez? Sí, moitísimas gracias. Eu me quedo un pouco atronado. Pódesme, por favor, sácame un pouco de sonido. Un pouco, que... A ver. Polo menos non o teño encima. Espero... Pues, bueno. Vamos a ver, quedome auténticamente atronado. Dispós de ler, de ver declaracións no canal non sei que, Rías Baixas, no programa non sei que, dispós de ler declaracións de prensa, etcétera, que ahora mismo se confluya que como hai un pleno xa convocado, pois non vale ahora mismo debatir. Por suposto que se o debatimos ahora, se pode pensar en suspender o pleno. A parte de outras cousas, é dicir, que hai verano, mañá non sei, igual o ven o lunes, verán o lunes, igual o ven o lunes, eu quixera... É igual. Verán o recurso, o lunes, supoño que verán o recurso, por moito que sea, se está pedindo a suspensión do pleno, non se di que non se celebre, é dicir, simple e llanamente que os puntos se debatan un por un. E igual debatindo os puntos un por un, pois un grupo ou outro concejal terá a libertad de decir isto sí, isto non, isto sí ou isto non. Nuestra libertad. Cousa que poñendo todo no mismo paquete en un punto solo, como usted o pon, é que non se ten esa libertad. Non se ten esa libertad. En consecuencia, o queren así, bien, habrá tal. E sí que sei que se podía facer outro tipo de solicitud, xa o sei. Eu, no que a mí me toca, eu non estou solo. Eu teño asesores tamén, xente de dereito que tal. Igual os seus asesores andan como andan. E igual non lle informaron ben de unhas cousas e outras. Dicir, non hai un problema aquí, no seu momento, de responsabilidade administrativa, senón que pode darse un tema de responsabilidade penal que é moito máis difícil. Pouco máis teño que decir. Nada máis. Ben, para rematar o turno de urxencia, señora Monteagudo, xa que foi vostede quen presentou a moción, pode rematar o turno de urxencia. Bueno, pois sigo insistindo no mesmo. A nós parecenos que é urxente debatir este asunto, porque é un asunto moi preocupante, que non se pode ir alargando nin estirando como se fora un chicle.
Non vamos a renunciar á celebración do pleno porque se debata hoxe a moción, porque a convocatoria que se fixo do pleno non é acorde co que solicitamos, vale? Nos solicitamos que se incluíran 6 puntos na orden do día e non se fixo tal e como o pedimos, vale? Entonces, en principio, esa convocatoria non está correctamente feita, non responde ao que dicta a norma e, polo tanto, recurrímola. Vostedes saberán o que queren facer e o que non. Nós imos seguir insistindo porque isto nos parece un asunto moi grave. E se a vostedes lles parecera tan grave e lle deran tanta importancia, pois terían traído a moción que presentamos ao pleno de hoxe. Pero, bueno, non foi así. Alá cada cual cas súas consecuencias. Rematou? Sí, gracias. Pois pasamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia? Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada a urxencia. Máis mocións de urxencia? Pois se non hai máis mocións de urxencia, pasamos á parte de control dos órganos de goberno e fiscalización da xestión dos órganos municipais de goberno. Terceiro punto, dar conta das resolucións da alcaldía número 257/2026 do 17 de marzo ata número 354 de 2026 do 17 de abril de 2026 e das actas da Xunta de Goberno Local número 6 do 25 de marzo de 2026 e número 7 do 1 de abril e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Dase conta. Cuarto, rogos e preguntas. Quedou pendiente de contestar unha pregunta do Partido Popular do pleno anterior que preguntaba sobre o pago das axudas do casco. Ainda non se pagaron, hai pendente de presentar documentación por algunha das persoas que presentaron as que se lle foi aprobada a axuda. Revisando a documentación toda, hai pendiente de presentar algunha documentación. Hoxe mesmo entrou documentación máis de algún dos casos, pero non está aínda toda completa. Rogos e preguntas para este mes, Partido Popular. Bueno, pois queremos moitas queixas sobre o estado do Paseo de Louro. Rogámoslle que fagan o posible para reparalo. Tamén seguimos cos rogos, como xa pedimos. Voulle contestar a ese rogo, porque creo que é importante sabelo. Esta mesma semana, a semana pasada creo que foi, esta semana entregáronolo. Mandamos os técnicos municipais a que fosen facer unha análise completa da pasarela, porque si a nos preocupa o seu estado, e os técnicos municipais coinciden en que esa pasarela rematou coa súa vida útil e que hai que retirala e facer ou se retira ou se fai unha sustitución integral, porque si ben as madeiras de arriba non teñen tanto mal, hai que repoñer algunha, pero non teñen tanto mal, o problema está debaixo, que as madeiras da estructura están totalmente podres. Temos xa preparado, porque entregaronnos hoxe o informe dos técnicos municipais para enviarlo á demarcación de costas para que proceda a súa retirada ou reparación ou como consideren facer. Ben, tamén queríamos rogarlle, como xa pedimos en máis dunha ocasión, pois que se acometera a reparación do camiño de Xalfas. Pedimos xa en varias ocasións que hai líneas de subvencións que podían utilizarse para rematar a intervención que se fixo ali con o remate dese camiño de Xalfas. Se é posible, pois preparar un proxecto e telo presente para cando se poda buscar financiamento para leválo a cabo. Tamén lle rogamos que fagan o posible para reparar as farolas que están estropeadas xa fai bastantes días na baixada ao Porto de Esteiro e na Ponte de Esteiro, que están sin luz. Nos
facémoslle outro rogo, e é que nos remita unha copia do informe titulado Diagnose da situación e usos do mercado municipal de abastos, polo que se lle abonou a cantidade de 8.740 euros a unha empresa de Allariz, porque creemos que é. Rogámoslle tamén que nos explique en que consiste a asistencia técnica para o desenvolvemento de estudios técnicos orientados á identificación de refuxios climáticos para a biodiversidade e definición das medidas concretas de adaptación no Concello de Muros, un estudio aparentemente para o que se solicita unha subvención que non entendemos moi ben que é unha asistencia técnica para o desenvolvemento de estudios técnicos. Entonces, se pode ser que nos explique un pouco o que é isto, pois... Bueno, pois esa é unha axuda que se pide ao amparo das liñas estas que saen, bueno, saíron creo que xa por primeira vez o ano pasado, este ano volveron sair para a elaboración de, bueno, creación de refuxios climáticos, pero tamén hai liña de subvención para a elaboración dos estudios para identificar aquelas zonas que son susceptibles de ser refuxios climáticos. E nós creemos que as actuacións se deben facer de forma ordenada, entón antes de facer un refuxio climático donde a nós nos pareza porque sí, creemos que é importante facer o estudio que identifique cales son as mellores zonas. E eso é o que se pide na subvención. Ademais é unha das liñas moi claras da orde esta de axudas. Estaban marcadas tal cual así. Queríamos saber se hai alguna novedade sobre a apertura do tanatorio. Pois mire, remataron as obras, collos a mesma empresa que estaba, o que nos teñen informado é que siguen eles, de feito viñeron os traballadores, pode ser fai 2 semanas, porque querían abrir xa, eles querían abrir xa fai 2 semanas, viñeron nos pedir si podíamos ir pintar as liñas amarillas e demais, pero creo que ainda non abriron. Pero bueno, sí que... O sea, sigue pechado. Pero vai abrir nos próximos días. De feito, non sei se a vostede tamén lle deixaron o papel, a min deixaron o papel no coche de vai abrir o tanatorio da Atalaya. A mí non. Si hai algunha novedade sobre os pregos para sacar a concesión do camping da Bouga, que os planos levan moitos meses realizando. Porque os planos leva traballo facelos. Estamos facendo o noso técnico municipal e cantas veces foron medir, tiveron que ir medir un montón de veces ali porque, bueno, son moitos recovecos os que hai. Pero, bueno, agora están listos, están ca parte administrativa. Que pasa ca obra de Rebordiño? Porque sigue aí estancada. Morreron. Na obra de Rebordiño temos, a empresa a única empresa que se presentou a esa licitación, pois non cumple como debería cumplir. E non pensan tomar ningunha medida? Porque leva un ano e pico de execución. Creo que deberon de agotarse todos os plazos posibles e sus prórrogas. Día sí, día tamén. Estamos... Señor Vázquez, por favor. Pois, intente facelo en baixo, por favor. Hay que hablar. Ben, continúe. Non van a tomar ninguna medida. A Xunta de Goberno Local do 19 de marzo de 2025, onde se otorgou unha licencia de obra maior para a rehabilitación dunha edificación na Rúa de Fornos, faise mención no informe xurídico a que o interesado presentou unha solicitude de apertura de expediente disciplinario ao personal do Departamento de Urbanismo, planteando a recusación dos empregados que resulten afectados polas actuacións desta exigencia de responsabilidade a que é o que fai mención ao informe xurídico. Chamounos a atención no seu momento
E nos gustaría pois saber agora que pasou con isto e que significa, que é e por que está recollido nese informe simplemente mencionado e despois non hai ningunha outra resolución nin hai ningunha outra cousa referida a isto. Bueno, pois isto foi unha licencia que está concedida xa. Está concedida nesa xunta de goberno. Claro, xa se concedeu. No seu momento, o promotor da obra presentou unha recusación contra un dos técnicos do Concello e informou no outro. O que se fixo foi, bueno, pois se informa o outro técnico e evitamos problemas. Non se resolveu a recusación. Resolveuse informando a licencia outro técnico. Eso é un feito, non é unha resolución de unha recusación, pero bueno. Non fixeron nada máis e está aí, supoño que o expediente existe ese expediente. Existe algún expediente respecto desto? Está todo metido no expediente. No expediente da licencia urbanística? Claro. O a recusación? É que a recusación iba con 50.000 cousas máis. Todo iso miraron os técnicos da área correspondente e fixeron a parte que lles correspondía. Vale. Non existe ningún expediente respecto desto? A parte do non se lle abreu ningún expediente ao traballador, non. Non digo ao traballador. Digo se existe algún expediente respecto desto. Estoulle dicindo, a recusación ía dentro da documentación propia da licencia. E non se lle abreu o expediente ao traballador. En calquera caso, pois, nos gustaría que si existe algún informe emitido ao respecto nos deran traslado do mesmo. Vale. Tamén nos gustaría que nos deran traslado dos documentos que aportaron como probas no procedimento xudicial do que facíamos referencia na moción cos números 6, 7 e 10. Non sei agora cales son 6 e 10. Se quere que lle pedamos por escrito, tamén o facemos. Pois sí, mellor é pedilo por escrito. Bueno, mellor para usted, pero bueno. Moi ben. Pois nada máis por hoxe, gracias. Ben. Señor Lago Álvarez. Non me toca, lle toca ao Partido Socialista, ao Grupo Socialista. Non tenemos preguntas. Non teño. O Grupo Socialista, cando quere preguntar algo, pregunta directamente. Bueno, fai ben. Non ten que esperar o pleno. Está no seu dereito. Con la televisión. Con la televisión. Yo lo pregunto donde quiero yo. Fai un mundo de ben. Porque ya a esta edad ya puedo hacer lo que quiera. Hombre. Gardemos las formas, por favor. Hombre. Gardemos las formas, por favor. Señor Lago Álvarez. Eu ando aos poucos, alcaldesa, porque parece que aquí son... Non me quero chamar cheiño, pero, bueno, mire, contestoulle unha resposta ao Partido Popular acerca dun tema pendiente de contestar do pleno anterior. Eu voulle a pedir novamente, o que lle pedín no pleno de febreiro, que quedou en contestarme en marzo. En marzo díxome que se había olvidado. Estamos en abril e aínda non se me contesta. E non lle pedí ninguna cousa. Pois repítamo, porque se me olvidou que non sei. Pero é que, alcaldesa, destendámonos un pouco, como se di. Fai tempo que lle ofrecí unha agenda, díxome que non, que xa tiña agenda bastante. Teño unha moi bonita. Teño unha moi bonita que me regalou unha persona que me quere ben. Eu utilizo mellor esa. Eu a quero ben, personalmente a quero ben. Políticamente, bueno, estamos como estamos. Non pasa ren, mire. En febreiro preguntaba polas reclamacións que se lle fixo aos vendedores ambulantes de cantidades dos anos 2024 e 2025. Con todo o respeto e con todo o cariño, que non necesitaba saber canto o que era de cada un, o conxunto da cantidad que se estaba
reclamando a esos. En este pleno vin, pero quero saber por onde arrancou a cousa, que algún, pois, se lle permite, me parece moi ben, pagar en 3 veces, unha cousiña, outra, bien, facilitarlle a vida a quen ten que andar polo mundo adiante para ganar o pan de todos os días. Pídolle, por favor, que é do máis sencillo, por parte de tesourería, por parte de quen corresponda, esos números tennos que ter no sitio. Tenos que ter no sitio, vamos, de alguna maneira, non é unha cousa inmensamente complicada. Señor Lago Álvarez, de verdad, para que non se me olvide, porque así o luns xa lle pido á persoa que está ocupando a tesourería que mo faga. Exactamente que exercicios quere e que cantidades quere. Quedou moi clara, os exercicios do ano Por favor, recórdemo, 2024, que non apuntei na xenda. máis papeles, si levo toda a semana que me coce a cabeza con tantos artículos, me coce a cabeza. Teñamos paz, bien, non pasa ren. E non me vai dicir? Díjamo. No, 2024-2025, se quedou claro. Cantidades pendientes de cobro, verdad? Sí, nada máis, non necesito saber nin quen non, ni tan, simplemente o total das cantidades. Porque supoño que unha parte delas, non é debatir con isto, pero unha parte delas irán a, como lle chamamos, aos remanentes de tesourería, aos saldos de dudoso cobro, etcétera. Entón, quero saber como se incrementa eso e de que maneira. Manolo, E continuo, se me permite. Que? Nada, que sone o que sea, non pasa nada. Nada, é igual. Non lado. Eu que sei, que non me entero. A ver, alcaldesa, podo continuar? Continúe. Vamos a ver, non pasa ren. Como di no lugar, non pasa ren. Bien. Decreto 259/2026, nomeamento de secretario accidental, que según vexo, decreto 2 que hai que solicitalo mes a mes. A miña pregunta é moi sencilla. Si teñen solicitado a Dirección Xeral de Administración Local o nomeamento dun secretario para o Concello. A plaza está vacante, está asignada como vacante. Pero a lista do eido local tamén é a que me refiero aos interinos que estuvo mandando hasta ahora. Os que poden mandar son os que aparecen nas bolsas. Son os que poden mandar. En a lista de secretaría de entrada, que a que nos corresponde, hai unha persoa de Lugo e outra de Pontevedra, non hai ninguén para Coruña. Pero, perdón, alcaldesa, en todo caso, se solicitouselle formal e administrativamente a Dirección Xeral o nomeamento de un secretario interino. Non se solicitou porque non hai xente na bolsa. Hai que petar sempre nas portas. Como? Que hai que petar sempre nas portas, independientemente se hai ou se non hai. Non che poden mandar xente que non hai en bolsa. Nos sí que chamamos por teléfono, andamos co tema de secretarios, interventores e tesoureiros, andamos entre os concellos intentando roubarnos uns aos outros. Pero non hai persoal. É difícil, Continúo no mismo, pero vamos, xa se dá por contestado. O decreto 281 deste 2026, no mes de Tesoureira Occidental, a doña que foi, e vou preguntar, que xa está contestado, si teñen solicitado a Dirección Xeral de Administración Local o nomeamento dunha tesoureira, etcétera. Tanto do mismo, verdad? Mire, eu antes de solicitala chamo directamente á Dirección Xeral e son eles quenes me informan se hai xente en lista ou non e se ten sentido que a solicitemos ou non. Son eles os primeiros que din. Insisto que hai que petar. En canto tivemos a baixa de tesourería, o primeiro que fixemos foi chamar a Dirección Xeral e dixeronnos non hai ninguén. Non solicitedes que non hai ninguén. Bien, continúo. Como tantas veces no decreto de convocatoria deste pleno, que se di que se dá conta das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Volvo a insistir que eu non vin como asuntos vin os decretos, unha cousa e outra, pero non vin esos reparos. E me gustaría velos, a ver cal é o fundamento, porque a estas alturas de execución do presuposto prorrogado para a execución, andar con problemas de reparos, supoño que os reparos serán porque determinados gastos non teñen consignación presupuestaria suficiente para tal, supoño. Non, eses reparos non se poden levantar así tan fácil,
un reparo de un gasto que non ten consignación presupuestaria non se levanta tan alegremente como dándolle a firma para diante. Xa lle digo que a inmensa maioría dos reparos, por non dicir todos, son porque non se fixo a tramitación administrativa previa completa da factura a pagar. Insisto, alcaldesa, en que me gustaría ver, polo menos, a ver como se escribe eso, aprender, eu estou para aprender sempre. Bien, non lle vou falar da relación de bens inmobles da entidade, que xa será o que sea. Bueno, vou por partes. Os entrego disposto dos xuntos para non molestar. Camiño se anduvo por un lado e por outro, se fixeron cousas bonitas de limpieza, etc., pero quedou algo en moitas partes por facer e por acontecer. Concretamente no camiño do Mariolo, en Tal, cuberto de ervas a tope. Se o facemos así, xa quedan ordenados. Faláballe, si vou ir por partes, sí. En Esteiro, Espello de Esteiro, vou aportar unhas fotos, Costa de Creo, que a primeira baixante, non acordo ahora mismo como se chama, necesidade de un espello. Explicouse no último pleno, de plenos anteriores, cando lle falei de un espello en Tal, ou falei de un espello ali en San Francisco, que había que pedir permiso. Efectivamente, fun a comprobar se había que pedir permiso, e hai que pedir permiso. Un espello de unhas condicións normales entre 50 e 70 euros, máis poñer o varal, máis a colocación, non é ningún escándalo. Solicitud de espello para este sitio. Mesmo na costa, na primeira baixante da costa de Creo, non sei como lle chaman eso. É un camiño bastante grande. Mais, volveré a recordarlle, hai máis espellos, sí. O espello de Tal, nas Cambadas, na baixada das Cambadas, e o espello de Louro en San Francisco. E continuo. Me chaman de Esteiro, unha cousa bonita que tamén hai en Muros. Moi concretamente en Muros temos un sitio que chaman a Moncloa, onde os jubilados se sentan, falan das súas cousas, opinan, estupendo. E parece que en Esteiro tamén existe. Esteiro tamén existe. E me mandan unhas fotos, tapei a cara da persona que ali non se barre nunca, nas aceras do Muelle. Miña pregunta foi se as aceras son do Concello, o camiño é de quen corresponda, da Xunta de Galicia, de Costas, de Puertos. E lle fago un rogo moi concreto. Trátase de persoas maiores, persoas que merecen todo o noso reconocimento e todo o noso apoio canto se pode prestar, que en algún momento, algunha vez ou varias veces ao ano que hai que facelo, que se vaya a barrer, que se lle barra ao sitio. Xa traballaron con tempo abondo e ahora mismo descansar, platicando ou predicando, como eu lle chamo, que tamén é importante. Bien. Este está, Manolo? Non, hai máis, hai 5 ou 6 destas cousas. Bien, me preguntan acerca, sigo en Esteiro, escrito, remitido pola Asociación de Carrilanas de Esteiro. Non é que faga moito tempo, moito, me entregado o 13 de abril deste ano 26, donde se nos di motivo da celebración do 36 Gran Prix de Carrilanas, festa declarada, etc., solicitei formalmente do Concello o convenio de colaboración económica para combatar. Manifestamense manifestado moitas veces de forma moi oportuna en favor este pleno, en favor da Asociación de Carrilanas. Conozco do plazo que se ten para contestar, pero na medida do posible que son cartos que están no presuposto prorrogado. Xa se iniciou o expediente para preparar o convenio. Sí. O convenio é tanto do mismo de anos anteriores, non hai nada. Non, pero para preparar o convenio hai unha serie
hai un papeleo que hai que facer, non é simplemente chegamos, firmamos e tiramos para diante. Non, xo sei. Claro, hai que abrir un expediente e elaborar toda a documentación, eso xa se comezou. Tanto co de Carrilanas como de Castelo Rock. Comezouse cos dous. Vaiselle contestar rapidamente a Carrilanas e Castelo tamén Xa neste está caso. aberto o expediente para facelo. Pero ten que ir á exposición pública, ten que ir a algunha consulta médica, esos expedientes, é que non lle encontro... É dicir, son convenios que están aí que pim pam pam, cambiarlle fechas, cambiarlle datas, ou se alguén ten, algún destas asociacións ten un interés particular en que conste esta acción. É que non é cambiar fechas ou cambiar datas, hai que dicir que pagos se van a efectuar, hai que consignalos na partida orzamentaria, da forma da que se fan os convenios, eses en concreto, en concreto tanto de Carrilanas como de Castelo Rock, hai que facer un traballo administrativo antes de firmar. E ese traballo, fixeron a solicitude a semana pasada e estáse facendo traballo administrativo. Digo yo porque que, de feito, a semana pasada firmáronse xa as providencias para comezar co expediente. Vale, moi ben. Insuela Esteiro. Insuela Esteiro me aporta unha foto que isto parece un vertedeiro de non sei que cousas. Vamos, é dicir que non ten moita xustificación. É dicir, isto, sacalo do sitio, limpiar o sitio, porque non está ben. Non está ben. E volvo a insistir no que lle dixen algunha outra... É xustamente na entrada, ao lado da casa de... Sabemos de que contenedor fala. Bien. Que está vertendo todo o río. Hai que ir pensando, xa o pedín en algún pleno, hai pensando en crear un punto limpio en Esteiro. Bien, volvo co polígono. Falei no pleno anterior de todo que se lixo que se está, de terra, que se está depositando no sitio, etcétera, etcétera, etcétera. Vexo que medianamente algo se sacou, pero hai que sacalo todo. É dicir, non sabemos, eu non sei de quen está tirando aí ese refugallo de obra, máis acompañado de limpiar as aceras. E lle vou recordar, debe usted conocer, legislatura de 2011 a 2015, firma de convenio Consuelo Empresarial do Atlántico, que é responsabilidade do Concello. Isto é un montón de cousas, hasta que non se venda a última parcela. Señor Lago Álvarez, temos un problema serio co depósito de escombros. Estamos facendo todo o que está na nosa man para evitalo. E así foi que a semana pasada detectáronse, ademais estamos tendo moita colaboración veciñal e máis de outras entidades, detectáronse un montón de vertidos e bueno, non se puido identificar o 100% a quen nos fixo, ou non se pudo probar o 100%, pero sí que se puido facer que o retirasen, que ao final é casi que o máis importante. Non chegamos a todo, llevo a verdad, porque hai moita falta de civismo en certas persoas. Por sorte non son a maioría, pero sí que hai. Está sendo moi complicado, estálle supoñendo un custo tanto en persoal como económico ao Concello moi elevado retirar os depósitos de lixo e os refugallos que se deixan todo por aí. Sen ir máis lonxe, direille que cando foi do Trail Cova da Oruxa tivemos que ir quitar neveras do medio do monte, que eu pregúntome, para carjalas hasta o medio do monte non chegarás antes ao punto limpo, pero non, ainda hai quen vai tirar as neveras ao medio do monte. Pero ese é o panorama que temos, por desgracia. Bien, continuo, e vou rematando. Hoxe ven un artículo no periódico, eu xa tiña preparada esta pregunta, acerca das praias de Muros. Bien,
Todos os anos, pois, a Xunta de Galicia, o departamento que corresponde, saca un rexistro de aguas de baño de Galicia, sección aguas de baño, incluídas no censo de zonas de aguas de baño. Bien, facendo, nombra un lote delas, nombra, en este caso, é o ano 2025, hoxe fala, pero non o din topado, se estaba xa o 2026. Me pregunto dúas cousas. A primeira, das praias, as praias que aquí nombra 20 praias, mas unha máis que ven sendo a praia do Virxen do Camiño, que dixe, hoxe a boa noticia é que prácticamente, entre comillas, pois está recuperada para o baño. A primeira pregunta, as playas por exclusión, as playas que non se citan, que hai un lote delas, por exemplo, Cabanas, non, aquí non cita. Por exemplo, o caso de Esteiro, cita Parameán, pero non Ertón. Por exclusión se pode entender, entre comillas, que non están aptas para o baño. Non se refire a iso. A Xunta ten a súa división de augas de baño e en moitos casos para a mesma praia hai dous nomes e hai outros que para dúas praias que están próximas hai un único nome porque se considera unha única masa de auga, por chamarlle de alguna forma. Non quer dicir que o que non aparece aí este mal. O que está mal, pon que está mal, que de feito é o que pasa a cada Virxe do Camiño. A clasificación ou a diferenciación que fai a Xunta das praias non se corresponde ao 100% a que facemos nós como veciños ou a que fai a toponimia do Concello. Entón, eso é o que a Xunta considera praias. En Cabanas, por exemplo, non lle chama praia a Cabanas, pero sí que lle chama praia as masas de auga que están ao lado de Cabanas. Entón, Cabanas queda tamén incluída. En Cabanas tamén se fai análise de auga, si ese é o que quer saber. A todo... De feito, si se fixa, vai aparecer San Francisco 1 e 2, por exemplo. Xa, cando son 4, pero bueno. Despois está o Espadanal e a Bouga. Podolle rogar que con este censo, co censo novo que deberon publicar estes días, pero non topei, dirixirse ao departamento que corresponda para que analice o resto das aguas e sen incluídas como excelentes, se é o caso. Non me entendeu. Analízanas. O que pasa é que a nomenclatura que utilizan eles non se corresponde ao 100% coa nosa. Para nós Bornalle ten 4 nombres distintos, por chamarlle de alguna maneira, dependendo de en que zona de Bornalle estés. Para eles non. Para nós hai calas que son distintas. O Salto e a Area Trija aparecen na mesma aí. E nos chamamos a unha ao Salto e a outra é a Area Trija. Pero están as dúas analizadas, porque aparecen as dúas na agua de baño, creo que é de Ventín. Aí dixo yo de memoria, pero... Bien, vale. Praias de Muros lo tengo, vamos a ver. Voulle preguntar. Se presentou o recurso con respecto á sentencia obxecto da moción non aceptada. Presentouse recurso de casación? Non. Non se presentou? Non. Vale. Bien. Reclamación de asegurantes do teño. Sí. Iballe falar do pleno anterior un outro tema, número 11. No pleno anterior faleille do decreto da asignación aos grupos políticos, etcétera. Entonces, usted me dixo que había sido un error, que tumba que tal, que estaba mal o ano, unha cousa con outra. A todo, eu presentei un recurso de reposición, que xa acabou o plazo. E a todo, ben, non contestado e non aceptado. Claro. Non lle contestamos a vostede o recurso, pero dixamos os partidos que tiñan que devolver os cartos porque sí que é certo que se computou o ano 2026.
Bien. E cando erramos, Bien. bueno, non lle pedimos que devolveran os cartos, pedimoslle que justificasen o gasto. Vale, eu devolvinos. Vale. Non sei, recibíronse, verdad? Supoño que... Sí, de feito comentou nos intervención que se devolveran. En todo caso, ou creo que se... o propio lle rogo, estamos a tempo de todo aínda, un decreto deixando o decreto de asignación deixando sin vigor. No, pero primeiro hai que abrir expediente para facer revisión, porque os cartos están ingresados nas contas. Os cartos ingresáronse, efectivamente. Sí. Había un informe de intervención favorable que era favorable a ese pago. De feito, asegúrolle que eu, con todo o jaleo que está vendo co dos grupos políticos, non firmo a asignación de grupos políticos e ali non pon favorable. E poñía favorable. É certo que coa presentación do seu recurso abreuse de oficio ou, bueno, non de oficio, abreuse un expediente de consulta e requiriuselle aos grupos políticos que xustifiquen o gasto. Se os grupos políticos o teñen o gasto feito a día de hoxe, poden xustificar xa. Bien. Vamos a ver, continúo acabando xa. Asignación a grupos políticos xa está. Faláballe do pabillón de Esteiro no pleno anterior. Volvo a preguntarlle ahora mismo. Sanou o que tiña que facer o proxecto? Sí, temos o proxecto recibido e traerémolo, como nos informaron onte mesmo, que este ano a Diputación no post adicional vai incluir 550.000 euros para muros, se non me digo yo de memoria, pero é ou 550 con algo. Entón, un dos proxectos que se traerá será precisamente a cuberta do pabillón de Esteiro. Bien. Como dino lugar, yo lo dé polas sagras, que é importante. Non lle vou falar de modificar a ordenanza do mercado, nin o regulamento do camping da Bouga, xa se preguntou. Con relación á RPT famosa, no último pleno dixo que ao día seguinte iba a ter unha mesa de traballo, unha mesa sindical, de unha maneira. Avanzouse algo neste tema? Pois sí. Tivemos a mesa, a verdade é que temos que dicir que foi unha mesa moi productiva. Sí que é certo que saíron certos problemas con algunha das prazas que, son prazas que estabilizaron dunha determinada maneira, pero estabilizaron como non deberían, porque se lle exixía unha titulación superior a do grupo que se lle asignaba. Entón, correxir eses problemas foi non é a cousa máis fácil do mundo, pero hai que correxilos, xa que se fai a RPT nova. Todos eses problemas que veñen de atrás, veñen arrastrándose de atrás, hai que intentar subsanalos e que quede o máis xusta e adecuada á realidade que se poida. Pero agora mesmo prácticamente o documento está listo, queda, digamos que, revisar cuantías económicas que de verdad estén ben postas co que se corresponde cos orzamentos do Estado e cos orzamentos do Concello para poder presentar yo ao comité. Última pregunta, remato. Acerca da auditoría do Consello de Contas que estuvo, ou están, non sei, elaborando das contas do Concello, xa non sei ni que fechas. Algunha resposta? Non chegou ningunha resposta. Ainda non chegou nin sequera a fase de... Delegación? A fase de alegación. Ainda non chegou nin eso. Ainda non chegou. Non. Nada máis por a miña parte. Moitas gracias. Ben, pois, se non hai nada máis, agradecemos a asistencia de todos. Sí. Agradecemos a asistencia de todas as persoas que ven hoxe. E, sen máis, levantamos a sesión. Boa noite. Boa noite.